en todo este mundo do humor, tes unha especie de top chistes ou top tipos de comedia, humor, ou é algo que... Sí, a mí faime gracia ao mellor unha tostada caendo, tío, sabes? Pero Ese tipo de humor. Pero despois hai outro que se ríe xente, pero non me río, sabes? Como, oh, mira que gracioso é isto, eu... Bueno... A mí pásame un pouco co tema dos chistes, porque sí que Tamén. chistes é como que igual sen máis, pero logo todas estas frases tipo de Made in Galicia é o mellor. O mellor, É o para mí mellor o un mellor. meme super absurdo, que pero super absurdo, faime rir. Sí, ao mellor esas situacións cotidianas Sí, que tío, pasa sí, algo que- que non te esperas, que faite máis gracia co propio chiste. É unha tontería como o mundo, pero sí. O tipo este que non sei se escuitaches o audio, que lle estropeou o coche na Puebla. Buah. Sí, teño un reel con... E tringli, buah. É que Co audio. Bueno, esas co outro cousas- audio que fixo, porque ten dous. Ten un que dixo, boteo, chamos, hostia, non sei que, todo o que. Sí. Eu teño o reel de bueno, din que os galegos son moi pacíficos e moi tranquilos. De feito, fago como que é un veciño, rompiña, motosierra, non sei canto. Ah, mire, se acabame de contestar. E poño como se for el, vouche orientar, non sei que. Claro, eso para mí é top, en lugar de Sí. chistes, pero sí que cada un aí ten... É que hai audios galegos históricos, Pero moi histórico. Históricos, Históricos. Eu non sei que edad tedes vos. Cantos anos tedes? 23. 27, Vale. non sei. Houve un audio que tería... Pasábase mellor por infrarrojos ou por Bluetooth. Un audio que se fixa moi viral dun albañil, creo que era de Ordes, que se caga en todo lo cagable que non sabías que se podía cagar aí. Porque non lle traían cemento. Faltaba lle cemento. Que lle boto aquí? É a frase moi mítica de que lle boto aquí? Boto lle terra. E non se lle entende nada. De feito, bueno, tens que escoitar moito, aparte que debe estar grabado, bueno, cun Nokia dos dan, un Motorola dos de antes. E eu fixe tamén o vídeo de profesor de galego en Estados Unidos. E o listening, poño ese audio. Oh. Claro. É porque o tipo empeza, está tan cabreado, é impronunciable. É como normalmente os listening que poñían na... Sí. Tal, non se entendía nada. Joder, tío, ese audio marcou, tío. Sí. Daquela. É que eso sí que é humor. Así, eu da agora recente recordo este home que entrevistaron na galega que O que lle entran a roubar na que casa. entraban a roubar. O veño. Sí. Ode, que che fixen o que... Sí, ese é brutal. É que ese tamén é que é brutal. É que entrevistar a alguén así é que é ouro. O sea, é que nunca sabes porque aparte é xente que non ten filtro. Se sabes Sí, que non ten tal filtro cual. ningún, o sea, Tal cual. é que era expón, é como un tío que non sei que entraba un jabalí non sei onde, empezou a facer así. O tipo ia sacar a cámara todo loco, sabes? O sea, molaba moitísimo porque diste, é surrealista, tío, é todo surrealista. O como o rapaz en riba do cabalo que di que ten unha carracha no carallo, sabes? E si, bueno, papá, vai doer. E de infantil tamén é o mítico este que van a entrevistar ao colexio. Nos pegan, Que nos tío. pegan. Tremendo. Esa é unha No, pulada, é que hai... Ese para o colexio non foi tan gracioso. é unha profesora debe non pasar mal, Debe non pasar mal, eu puxen así e dixen, Dios mío. Ti pensando como director do colexio, dixetes, Buah, cara... tío, aparte indirecto, sabes? Porque, a ver, podense soltar calquera cousiña, sabes? Pero, a ver, os nenos son aleatorios, eso sí que é aleatorio, pura e dura. Eu creo que aí está un pouco a gracia, non? Que Claro, cando sí, ti entrevistas a estas persoas da aldea profunda de Galicia, que é como o din sen maldade, o din como son, Claro, no, o é din... que sí, é natural, por eso é buah, como representa. Tal cual, Tío, moito porque menos filtro, non non? hai guión, como aquelo, había outro vídeo no que o home lle movía o mar, bueno, era mar, a señora toda quente, no, loca, tío, porque é real, estaba, tío, que fa